Así soa en Radio Culleredo esta mañá de venres a Aeronave Adolescente, o proxecto dun cullerdense de Dani Valcarce que volve agora á luz. Xa comezou en 2023, pero agora é un proxecto, nos decía hai un momentiño cando preparamos a entrevista, moito máis ambicioso bueno, nun mundo da música que non é fácil, non chega calquera, nin siquiera, xa non digo a publicar un disco, sino a intentalo. Pois con este xove veciño de O Burgo, pois imos falar nos vindeiros minutos dun proxecto cando menos ilusionante. Que tal, Dani Valcarce? Moi bo día. Hola, bons días. Nada, a verdade que moi contento de estar aquí, honestamente. Bueno, isto de meterse na música te ten que queimar por dentro, ten que gustar, porque non é fácil, decíamos, que meterse na música é moito esforzo, moitas portas que tocar, moitos profesionais que buscar para facer un traballo ben feito. É un mundo moi bonito, pero desde fora os espectadores e os ointes o vemos máis fácil do que é, non? Pode ser, sí, a verdade é que a veces é moi sacrificado, sobre todo moverse moito. Eu sobre todo moito coñecendo xente por internet, xente pues, de toda España, sobre todo, un plan importante estar en contacto con toda a xente en xeral, pero bueno, quitando esa barrera inicial que igual sigue un pouco máis difícil, a verdade é que é un traballo moi reconfortante que ao final se te gusta o pasas moi ben. A Aeronave Adolescente comezaba en 2023, me contabas, non? Un proxecto que comezaches de un xeito máis personal, podemos dicirlo así, pero agora con moita máis ambición, non? Como foron esos comezos? Pois mira, esos comezos máis ou menos, o primeiro disco sí que de 2023, pero empecé un pouquiño antes publicando así singles por separado, pequenas coleccións en plan de EPs de 3 cancións. A verdade é que empezou todo pola pandemia, porque eu fui un alumno do Conservatorio de Culleredo, aparte de esta rama clásica, eu tamén quería tocar un pouco como música que a mí me gustaba, tipo indie rock así, que se facía moito en América nos 90, tipo Guided by Voices ou Payment Edition. Bueno, vou probar cun micro que teño aquí de 20 euros que me compraron meus pais, e vou gravar como poda estas cancións. Entón empecé así un pouco xusto en pandemia, en plan, porque dixen, vamos a probar isto. Foi medrando pouco a pouco hasta que saquei o primeiro disco que o gravei en casa, e logo, pois, estos novos, en plan, este novo single, o MD, e o novo disco que xa é, en plan, outro nivel, que xa é un puente entre gravar en casa e tamén gravar fora, que gravei en Madrid. Unha cosa é gravar, claro, ou tocar na casa, e outra cosa é gravar para que nos escoite a xente. Cando das o paso e dices, oye, que eu quero todo isto que fago, que me gusta a min, pero o mellor me gustaría que me escoitara alguén. A mí me daría moita, non sei, como pudor, sempre o digo, non? Aos artistas supoño que tendes esa necesidade de sacalo fora e de que alguén o escoite, non? Sí, eu empecé así un pouco máis tranquilo, pero vin que a xente lle gustaba moito o que facía, a verdade é que fome dando pouco a pouco, a medida de xente recomendándome por internet, sobre todo, porque eu móvome moito por internet e coñezo a xente a través de redes sociais e tal. Foi ir coñecendo xente por internet, ir tocando que me aparecía calquera oportunidade de ir a tocar ou a Madrid ou a Asturias ou por Galicia adelante tamén. Non sei, fui collendo así un pouco as oportunidades e dixen, a verdade é que isto gustame moito, de tocar en directo, gravar temas, non sei, en plan, o pasaba moi ben e dixen, vou tomarlo en serio, e gravei o meu primeiro disco pues, na casa, pero xa con unha mirada máis profesional, e a verdade é que foi moi ben, que pude xirar por España adiante con o meu primeiro disco en 2023. E que te gusta máis o tema de compoñer, de estar aí no teu estudio, na intimidade e logo bueno, pues sacar o disco e gravar, ou tamén o directo, ou as dúas cosas son complementarias? Te gusta máis unha máis que a outra? Eu creo que son complementarias. Aparte, eu estou máis acostumado a tocar en directo, entón disfruto un pouco máis do tema de directo, de improvisar, de facer cousas en plan novas dentro do escenario. Gostame moito iso, pero sí que é certo que agora, por exemplo, con este segundo disco que vai salir este ano, e que saliu agora o adianto,
puden ver como o mundo do estudio máis detenidamente. Pareime máis, estiven traballando con xente que iso ata agora case nunca o fixen, xa que eu facía prácticamente todo solo, ou con amigos, en plan, unha axuda momentánea, pero este disco sí que abriu un pouco as portas ao mundo do estudio per se, e aprecio agora máis tamén ese mundillo, pero sí que eu sou un pouquiño máis de tocar en directo, a verdade. E cando un ten unha idea na cabeza e nos oídos, cando sodes a xente que cantades e que producides música, que queda desa idea cando se chega ao resultado final? É dicir, do primeiro que tiñas en mente acaba sendo o mesmo resultado ou nunha canción ou nunca é así? Eu creo que sempre soe quedar unha base, pero tamén o bonito de agora, por exemplo, este novo proceso que foi traballar con xente, tener en plan opinións tamén de diversas xentes así, é que construíse algo aínda máis grande dos cimientos, é dicir, a canción tal cual é, sí que é algo como que en plan pude cimentar, pois é o que teña pensado, pero o sonido como que avanza e créase algo que eu tiña pensado, pero un pouco máis diferente, aparte resulta moi refrescante, non sei, eu disfrutei moito o proceso, sí que foi algo extraño empezar a traballar con xente e velo desta maneira, pero o disfrutei moito, vendo aí en retrospectiva. En canto ao estilo musical, dende os teus comezos ao primeiro disco, no? E a este novo traballo que hoxe presentas con o tema que antes abríamos o programa, con UMD, hai evolución, por onde tira a Aeronave Adolescente? Eu creo que sí, porque sí que os primeiros anos da Aeronave basáronse moito en plan en un rock máis rudimentario, en plan limitado a os componentes que tiña na miña habitación, facer eso que podía, e agora con o primeiro disco, sobre todo con este segundo, sí que abrín un pouco máis as portas en xa non só baixo guitarra, unha caixa de ritmos e a miña voz, tamén hai pianos, hai sintetizadores, hai samples, hai, non sei. A tecnoloxía que non nos deixaba terminar a conversa. Decíamos que, bueno, que dende que comezache ata agora, non só a nivel de que a feitura do traballo e a estrutura é máis profesional, senón que tamén evoluciona o estilo musical. Estás achegándote máis ao teu verdadeiro eu musical ou non? Ou crees que aínda podes evolucionar moito máis? Eu creo que sí, pero a verdade o tema como do eu musical creo que é unha cousa que vai avanzando a medida que un fai que cancións novas e así, é dicir, eu creo que o ideal, polo menos para min, é como sempre estar cerca do meu eu musical, pero nunca chegar a ese destino, porque é algo como que me motiva para seguir experimentando e probar cosas novas. A verdade é o que máis me gusta a mí, o tema experimentar, incorporar elementos de outros tipos de música no que estou facendo. Entón, eu espero eso, estar cerca sempre do meu ideal, eu quero ser isto, pero tocando cos dedos, non chegando aínda, porque creo que é o que me motiva tamén a seguir adiante e probar cousas novas. Eu pregunto moito isto cando hai alguén que compón, non? Que fai a súa propia, neste caso, música. O artista, o músico, neste caso, necesita ou crea un pouco para que lle escoiten ou necesita simplemente o que lle sale de dentro comunicalo e xa está, decir, compón un para que guste ou se lles gusta ben e se non, polo menos o comunicaches. Esperemos que, lle saia mellor a carreira que a esta entrevista e que a tecnoloxía lle permita moitos éxitos. Dani, estás aí, verdad? Sí, estou aquí. Bueno, vamos a tratar de que non se nos corte máis. Dicíamos que se trata de compoñer porque un quere, que lle escoite quen queira, ou un compón un pouquiño para o público, a ver que lles gusta e vou evolucionando por aí. Eu a verdade é que son como máis partícipe do tema de, a ver que me sale a min, espero que lle guste a xente, porque sí que é certo que a veces se queres como contentar ao público xeral e así, tens que facer certos sacrificios no sonido ou nas cousas que queres transmitir ou así, en plan,
al igual facerlo un poquinho máis simple, pero non sei, eu sempre son máis partidario, por exemplo, de artistas en xeral que expresan o que queren dicir e listo. Se te gusta, pois ben, se non, pois tampouco pasa nada, pero a verdade é que son como máis partícipe de iso, de comunicar os meus gustos, a música que me gusta, o que estou pensando agora é así, e logo se a xente lle gusta, por perfecto. Hoxe presentas o novo traballo, o VMD, o single deste disco. Cando tes planexado máis ou menos que saen as cousas para que o disco completo vea a luz? Neste caso, alcance as ondas. Pois máis ou menos o disco completo saldrá este ano seguramente. Seguramente saia por decembro. E tamén sacaremos algún single máis, aparte deste de VMD, que a verdade é que o disco está quedando pues maravilloso, con todo o equipo que puden traballar e coa axuda da miña discográfica de Caribe Records. A verdade é que estou moi contento e non podo esperar a sacalo, a verdade, en plan, pero máis ou menos iso a finales de ano eu creo que saldrá. E logo que tes pensado, imagino que xira ou tentar pois demostrar eso en directo, non? Sí, xa estamos tamén planexando varias fechas alrededor de toda España e tamén dentro de Galicia temos planexado varias fechas tamén. Entón estamos aí maquinando aínda os últimos detalles da xira, porque sí que vai ser algo bastante extenso, creo eu. Entón, a xira máis extensa que he feito hasta agora, por agora, así que a ver que tal iso tamén. A ver se cae algún concerto preto da casa, preto do Burgo, aínda que, bueno, o de ser profeta na terra é complicado, non? Sí, é un pouco difícil, pero bueno, sempre hai espacios dispostos a dar voces a estes proxectos como máis pequenos. E pouco a pouco sí que vexo un pouco, en plan, como máis xuventude facendo música, e eu teño a esperanza de que a medida de que a xente vaya animando eso, a facer música e cosas así, vayan surgindo novos espazos onde xente xoven, pues como eu, da zona de Culleredo, poda expresar estas cousas en directo, a verdade. Dani Valcarce, Aeronave Adolescente con VMD, o novo single do segundo traballo discográfico que vai ver a luz pronto, é o que nos acaba de decir, e con pues toda a sorte do mundo que lle desexamos aquí en Radio Culleredo. Bueno, que a tecnoloxía te respete máis que o que nos respetou na xornada de hoxe con esta entrevista, Dani, moitísima sorte, moito éxito, un saludo e moitas gracias por atender a Radio Culleredo. Por suposto, contamos contigo cando presentes o disco. Genial, eu encantado. Unha aperta, grazas. Unha aperta, ata logo.